o superhéroe que andaban precisando. Pero quen é vostede? Como entrou? Que fai aquí? Non se preocupe, o perigo que axexaba xa pronto quedará resolto. Pero quéreme dicir quen é vostede? Mire, vou chamar a policía, A policía non ten nada que facer aquí, que a miña presencia calquera problema quedará arranxado. Pero dígame dunha vez quen é vostede e como entrou. Eu son Simón, e vin a salvala do incendio que se produciu neste edificio. Pero que incendio? De que lume me fala? Cos meus poderes telepáticos sentín que neste edificio estoupou algo nunha cociña, e a causa diso estaba ardendo parte do edificio. Pois aquí non é. Como que non? E lo, esa luz vermella non significa que está usted chamando os bombeiros? Esa luz vermella significa que o forno está encendido. Oh, merda! Volvemos a pasar, sempre me pasa o mesmo. A ver, pero non chore, conteme que lle pasa. Verá, é que é a terceira vez que me pasa o mesmo nesta semana. Estamos a martes. Hoxe en día non hai ninguén que teña problemas que eu poida arranxar. Que si, home, xa verá como hai algún atraco a un banco, algo no que vostede poida axudar. Usted cree? Usted cree que eu sirvo para isto? Por suposto. Acompáñeme ata a saída e a ver se atopamos algo no que vostede poda axudar e tal. Grazas, seguro que sí. Xa me deu usted forzas. Pois claro que sí.